últimos anos un grupo de estudiosos, de intérpretes, de compositores da música española decidiron traer a Compostela un curso chamado Música en Compostela. Había outras cidades candidatas, pero querían fuxir de Madrid, do calor de Madrid, de Andalucía, de Cataluña. E a verdade que aquela operación trouxo á cidade unha impronta cultural excepcional. Non vou repetir a cantidad de profesores e compositores que se dieron cita e o nivel internacional que alcanzaron os cursos, a nivel mundial. É verdade que despois foi derivando non somente esa música española, entendido como música española, os compositores de finais do XIX e do XX, sino que foi expandíndose o abano a toda a música composta por españoles. E tamén é verdade que eso foi evolucionando dunha forma moi natural.